Estes operarios traballan hoxe na instalación da fibra óptica neste cruce da Avenida de Galicia co barrio de San Tomé. Esta é unha das zonas de Cambados que se ve beneficiada pola instalación do tendido da fibra. Vai afectar un total de 600 vivendas de Cambados, vanse instalar sobre todo, este ano toca sobre todo o casco urbán, as zonas de Fefiñáns, da zona Rúa Novedades, Plaza de Rodas, Rúa Príncipe, tamén están instalando aquí nesta zona de San Tomé, vai todo afectar todo o que é o barro mariñeiro de San Tomé. Os traballos son posibles grazas a unha subvención do Goberno Central. Con ela vaise a actuar no casco urbano que, a diferenza de varias zonas do rural, carecía aínda deste servizo. Era sorprendente que zonas como Facho ou Xieles, aquí en Cambados, nas parroquias, zonas máis rurais pois, que dispoñeran de fibra, en cambio había vivendas aquí no centro de Cambados, edificios que non tiñan, sobre todo pola dificultade que no casco histórico era de instalación desa fibra. A maioría do tendido vai á vista no sitio do vello. Isto supón un problema para os técnicos ante a negativa de algúns veciños de que o servizo pase pola súa fachada. O Concello fai un chamamento polo ben común. Pedimos que o pensen os veciños que non permitan esa instalación, porque senón van carecer dun servicio que ahora para eles non é preciso, pero mellor que pensen que mellor que hai veciños nesa rúa, 10 ou 30 veciños que están esperando dende fai anos a poder instalar fibra para os seus traballos, para ter conexión a internet. Nos puntos máis emblemáticos ou nos cruces principais, a instalación vai baixo terra para crear un menor impacto visual. Sobre todo aquí no cruce, por exemplo, no cruce da Avenida de Galicia, xa vedes que está soterrado, que vai por onde está soterrado. Onde existe o soterrado, xa se mantén solo o soterrado, pero despois hai zonas que é moi difícil. A expansión da fibra óptica continuará o ano que ven en base a outra liña de axudas por outros puntos do municipio.